favoritos esperabas esta final da serie? Home, no. Non esperaba isto. Eu confiaba no meu equipo. Estamos físicamente ben, utilizamos 11 xugadores na serie. Non os vi mal ao acabar o partido de Lugo, es vin convencidos de que podíamos gañar aquí. Bueno, esperaba un bo partido do meu equipo. Non tanto, non tanta diferencia de ritmo, sobre todo, e de intensidade. O Breogán, en canto se viu a mellor 15 ou 20 puntos abaixo, non tuvo forzas para volver a remontar. O que nos conseguimos facer en Lugo, non o conseguiron facer aquí. Entón o partido ou se remontaba ou se iba a 30, que foi o que pasou. Eu penso que gañou a nosa enerxía, sobre todo, porque na segunda metade meu equipo estivo, penso, máis fresco e con máis ritmo que o Breogán, sobre todo. Un partido que ten que enganchar a quen se achegue por primeira vez ao Pazo. Sí, o que non se enganche hoxe en Coruña ao baloncesto xa non se vai enganchar nunca. Meu equipo fixe un esforzo extraordinario. É o terceiro partido que xugamos en 5 días. Eso tal vez o notou o Breogán, pero é que o meu equipo tamén xugou 3 partidos en 5 días. E a exhibición de ritmo, de querer, de gañas. Queríamos facer historia, non? Aquí o noso clube nunca estivo nunhas semifinais. E os xugadores o puxeron todo. Eu estou encantado con o meu equipo porque non hai que olvidar que na xornada 8 nos íbamos últimos. Entón, chegar hasta aquí foi a base de traballo e de esforzo. Eu creo que todos os que estamos no Básquet Coruña, sinceramente, penso que nos merecemos pasar ás semifinais. Descansado, ¿no? Claro, que máis días para recuperar. Claro, que ten isto. Melilla acabou o venres. A nos tocou no sobre o Gan. Pero non me cambio por Melilla. Eu confío moito no meu equipo. Non sei o que vamos a facer. Dentro de 24 horas marchamos para Melilla sin adestrar e vamos a ter que xugar 2 partidos. Serán o cuarto e o quinto partido en 10 días. Pero eu con este equipo non teño ninguna dúbida de que van a deixar todo na pista. Gañaremos ou non. Pero non me cambio por Melilla, non me cambio. Parecía difícil xogar o play-off, parecía máis complicado a maior eliminatoria. Xa está en semifinais o equipo no play-off, hai licencia para soñar? Sí, sí. Temos o dereito e a obligación de soñar, non? Agora temos que recuperarnos o mellor posible. Agora xogamos, se acabamos de tumbar a un grande, pois agora xogamos contra outro grande. Isto é como escalar 2 8000 en unha semana, non? Acabamos de escalar o primeiro e agora nos toca outro máis grande ainda. Pero bueno, o meu equipo cree no que fai, non? E a veces a fé move montañas. Vamos a seguir creendo, vamos a seguir xugando ao noso estilo, que nun quinto partido cheguemos a 99 puntos e co ritmo que se xugou, dice moito do traballo que fixo este equipo todo o ano, non? Entón, hai que confiar neles. Xa digo, Melilla é un equipazo, pero bueno, nos estamos aí por algo. E impronta de Tito Díaz? Bueno, eu trato de transmitir enerxía ao equipo, pero hai veces, moitas veces, non se consigue se non hai xugadores adecuados. Aquí hai xugadores que foron crecendo co equipo. Eu o que estou a facer desde que cheguei aquí é tratar de subir o baloncesto na Coruña. E por iso, hoxe, estou moi, moi, moi ledo porque vin a xente de Coruña tan enganchada ao seu equipo como a afición de Breogán, que é un das mellores do mundo, non? E para min, eso é a maior victoria desta tempada, dos anos que levo na Coruña. Conseguir que a xente se enganche ao baloncesto. Sí, yo creo que por eso llegamos al final como llegamos. Estuvieron, todos se sienten importantes, cambiamos muchas veces el 5 inicial, todos tienen protagonismo, todos están juntos, juegan como un equipo. Para un entrenador eso es un orgullo y yo creo que es un mérito enorme de todos. Todos son importantes, cuando uno se sienta aplaude a su compañero, somos un equipo, ¿no? Y eso, conseguir eso es para mí también lo más importante.